Estou entre nerviosa, impaciente. Con ganas de conocer os meus compañeiros, de ver a onde me estou presentando. Ola concursantes, que esta non é unha viaxe de prazer, que depende das probas pode levarvos de volta a casa. Chamo Jairo, vou ser o vosso instructor. Este mástil chamase botavara. A botavara? Déjame quedar. Non teño nin idea de nada. ¡Amigo! Cando me tirei ali pensei que iba a ser un paseo que iba a chegar bastante fácil, pero... Tuve medo na auga, costoume. Para min foi moi duro, vamos. Acaba de rozarme algo no pé, que carallo será? Algún fixo nudo? Aquí vamos traballar todos. Eu boto-te crema. Se ti me das cremita, eu che dou cremita, non? Penso que veñen a pasalo ben. Que pasalo ben podemos pasar de calquer maneira, pero se pasa algo, quero que responda. Que se me pasa algo a min e se ten que tirar a alguén por min, pues, oye, vamos todos pa cuberta e vámonos todos mollar, e se hai que tirar da vela e subila, hai que tirar da vela e subila. Veña, comeza a noite en fogo. O pescadiño tamén un poquinho de asquiño. Eu non podo meter aí a... Un pouquiño de grima, por... Ai, morro, Elas non se atrevían, decían, eu non monto, non sei que, non sei quanto. Non son lobas de mar, Isto é parte do que vai pasar aquí no Boga Boga Mariñeiro. Unha travesía en alta mar, sea de aventuras, tensións, algún coutro perigo e agardemos que vos intres. O que de seguro será unha travesía moi, pero que moi divertida. Os concursantes que consigan chegar ao barco terán un único obxectivo que é facer navegar ese veleiro polas costas galegas. Comeza Boga Boga Mariñeiro. Aínda que algúns dos aspirantes pensan que esta vai ser unha viaxe de pracer, luxo e diversión como aquela de Parada de Marujita, non vai ser así, afortunadamente. Se non queren encallar nas primeiras rochas que atopen, terán que converterse en bons grumetes. Por iso, no Boga Boga Mariñeiro fixemos un casting para elixir os mellores candidatos, a ver se adiviñades con quen quedamos de momento. Chámome Erika, teño 25 anos e dedícome a un montón de cousas. Traballo de noite, modelo de fotografía pasarela, estudio. Bueno, pois o meu nome é Serra, teño 35 anos e veño dun pobiño que está ao lado xusto de Santiago de Compostela que se chama Bastavales. Bueno, é moi famoso polas súas campanas e bueno, por ser terra de Rosalía tamén. Chámome Noel, teño 29 anos, procedo de un pobo pequeno chamado Cangas de Foz, que está na Mariña Lucense. Chámome Paloma, teño 35 anos, son de Noia, pero, bueno, actualmente vivo en Bertamiráns, cerquiña de Santiago. Chámome Camilo, teño 28 anos e son coruñés. Estou estudando Historia dende fai algúns aniños, a ver se acabo algunha vez a miña carreira, porque é a miña vocación de verdade. Bueno, pois unha persona normal e corriente, pero, bueno, o que lle gusta tamén un pouquiño a aventura e probar cousas novas, claro. É un pouco alocada, pero humilde. Gústame moito a amistade. O que pasa que hoxe en día é complicado, porque está todo un pouco revolucionado. Exerzo como nutricionista, que foi o que estudiei. Traballei na lonxa de Burela,
e tamén exercín como socorrista en diversas praias da Mariña. Son tatuadora desde fai 4 aninhos, pero definiríame como unha persona así con bastante xenio, así moi espontánea tamén. Hola, Hola, boas. son Sara, Eu, Víctor, encantada. e gustaréme estar contigo no barco. A ti que podes aportar logo ali? Se cociñar, Porque eu estaba buscando un compañeiro vigilante, porque senón, se afogo, que fas? o boca a boca. Non, eso non me vale. Tens que rescatarme. Eso primeiro, e depois fago... Que xa estabas pensando no boca a boca, eso non pode ser. Hola, boas, son Víctor, son ilusionista e sempre levo unha baralla. Mándame parar. Para? Aí, vaste arrepentir. Un toque. E sube. Si se me mete algo entre corno e corno, pois faigo todo o posible por conseguilo. É un casco que é a réplica do casco que levaba Máximo na película Gladiator, que colecciono temas de Roma, porque a mitoloxía grega e romana, a historia, encántame. Son Lidia, veño de Foz, teño 19 anos, actualmente resido na Coruña porque estou estudiando enfermería. Vivir sin maxia é imposible. Porque todos os días vemos algo que é maxia. É a sonrisa dunha muller, un cativo de pequeno que empeza a andar, a falar. Defínome como unha persona un pouco rara, son moi tozuda, moi perfeccionista. Eu son unha persoa absolutamente transparente. Eu cada vez que teño algún sentimento, miña cara o expresa. É imposible que eu oculte nada do que sinto. Tamén vivo nunha montaña rusa a veces, é un defecto moi grande mío. Estou de repente aquí e vum, de repente estou aquí, non? En plan... Ao mellor un home me pode ganar en campo físico, pero non en canto estrategia. Entonces, cada un ten que usar as armas que ten. Chámame Adrián Bouso, teño 22 anos, eu son de Lugo, pero actualmente resido na Coruña. Dedícomo ao mundo da hostelería e ao mundo da moda. Eu son unha persona alegre, extrovertida, un pouco sin vergonza se cabe, pero bueno. Hola, son Sara, teño 33 años, son maquilladora esteticista, vivo aquí en Lugo. Ahora mismo estou en paro, fago de promotora para eventos, para perfumería. Pois estou aquí disfrazado de tigre puma, que o saco a veces para facer algún evento por aí, porque é unha parte de min, como quen dice. Teño un Facebook e todo, sí, el tigre puma, así que xa sabedes, follow. Escoitando algunhas das respostas dos concursantes, a verdade é que dan ganas de metelos a todos no veleiro e soltalos pola costa adiante. Pero claro, entón o programa sería moi curtiño, nos queremos disfrutar da convivencia, queremos ver quen gaña as probas e, sobre todo, queremos ver quen entra na gran final cantando iso de son capitán dun barco galego, en cada porto teño unha muller ou un home, vaite a saber. Como precisamos de alguén que axude os nosos concursantes a aprender a navegar, chamamos a Jairo, un afamado socorrista e monitor de actividades acuáticas en Mare Masma, que será a súa táboa de salvación e, por suposto, o noso seguro de vida para que non lles pase nada malo, claro. Bueno, pois aquí estamos recén chegados, nada, con ganas de conocer os meus compañeiros e con ganas de empezar esta aventura, a ver que nos depara. Sí, estou entre nerviosa, impaciente, así unha mezcla un pouco de todo, de coñecer os meus compañeiros, como serán, se me levarei igual con eles, se chocarei. E con ganas xa de demostrar dunha vez as miñas dotes de mariñeiro. Encontrome moi ilusionada con esta experiencia, vamos a ver o que pasa no barco. Bueno, a verdade é que teño, non sei se estou preparado ou non,
pero teño moitas ganas de comezar, de ver a onde me estou presentando, que experiencias vou vivir, coñecer os meus compañeiros, non sei, vénseme tantas cousas á cabeza. Pois vai ser unha das cousas máis importantes, coñecer realmente a xente ca que vamos a convivir estes días, non? Nada, con ganas xa de chegar ao barco e empezar a vivir novas aventuras. Traxe un montón de roupa a ver a que valgo. Se despois seleccioname vou ter que traer 3 maletas, porque non me chega a nada. Creo que podo ser un bo patrón de barco porque creo que teño o sentido da orientación bo, aínda que claro, no mar seguramente é unha cousa completamente distinta. Bueno, pois eu penso que podo ser bo patrón de barco porque onde manda o patrón non manda mariñeiro, a verdade que prefiro mandar que me manden, iso sí que é verdade. Eu sería un bon patrón de barco porque creo que a ver, o mundo do mar gústame, gústame aprender cousas, entonces todo o que sea aprender e intentar facelo mellor, pois vou no intentar e, por que non, poderías chegar a ser un gran patrón de barco, todo de poñerse. Eu creo que vou ser unha boa patroa de barco, porque son unha persona moi perseverante, cando unha cousa me sale mal, aínda que seña 10 veces o 11, eu sigo pa diante e intento facer o mellor posible. Podo chegar a pensar que podo ser un bo patrón de barco porque voume entregar ao máximo en todas as probas e vou intentar aprender todo o que me ensinen, non? É dicir, vou estar ao 100%. Entón, penso que todo o que me vayan explicando o vou asumir e o vou a levar á práctica o mellor que poida, non? Hola concursantes, ¿cómo estamos? Ben, estáis así un pouco desanimados ou con brío? Estamos ilusionados. Bueno, eu estou aquí, ademais de para evitar que se me voe o vestido, estou aquí para contarmos 3 cousas. A primeira é que esta non é unha viaxe de prazer. Agora tedes que dicir, non é unha viaxe de prazer porque tedes que guiar un veleiro de 14 metros por toda Galicia. Así que, máis que tomar o sol, e dester que toma los mandos. A segunda cousa importante, moi importante, poñedevos serios porque isto é importante de verdade, é que unha corrente que depende das probas pode levarvos de volta a casa. Só 3 de vos, ou incluso nin sequera 3 de vos, conseguiredes chegar a bo porto nesta aventura, conseguiredes viaxar nese veleiro de 14 metros. As probas decidirán quen volve a casa e quen queda. Pero non só as probas, tamén dependerá a vosa permanencia do voso comportamento, da vosa actitude, da vosa ilusión, verdade, Jairo? Claro que sí. Están poñéndolle ilusión? Non sei, parece que sí, non? Parece que sí. Bueno, confiemos. Estades preparados?
Sí? Eu quero un sí máis alto, máis agudo. Sí? Perfecto, pois comeza a aventura. Boas, rapaces. Chámome Jairo, vou ser o vosso instructor e hoxe vamos dar unha pequena clase teórica, vale? Porque xa sabedes que antes de montar nun barco, pois temos que saber un pouco as partes do barco, vale? Vamos a empezar coas partes máis sencillas, as partes do casco. A parte de adiante chámase proa, a parte de atrás chámase popa. A esquerda do barco chámase babor e a dereita chámase estribor. Os demais non sei se os sabrán levar, eu desde logo non teño nin idea de nada. Estribor e babor. No, estribor e babor. Estribor, babor. Proa está diante. E a popa no cu. Non? Eso o sei por Titanic, que eso quedoume na cabeza para toda a vida. E bueno, ahora xa me metes en dudas. A verdade é que creo que babor e estribor, que estaba eu errado, Despois temos a parte de arriba, que son os mástiles e as velas. A vela que levamos encima, a máis grande, xa mismamente dice o nombre, chámase a maior, a vela maior. E despois a vela de diante chámase foque. Despois temos distintos mástiles. Temos un mástil que se move por encima das nosas cabezas, que é este que vedes aquí. Este mástil chámase botavara. A botavara? Déjame quedar atónito, non sei. Nin idea. É que se me preguntan pola calle digo que é unha canción de Celia Cruz. Vale, temos que ter moito cuidado con ela, porque podenos facer moito daño ou incluso tirarnos a auga. Hai que ter moito cuidado con ela. Despois temos este, que é o máis largo de todo o barco. Este é o mástil. É o que nos aguanta toda a vela. Según nos outros cacemos ou non cacemos, vámonos mover máis rápido ou menos rápido. Cazar, quero me referir a tirar destes cabos. Estes cabos teñen un nombre. Pero non é para cazar peixes. Non ten nada que ver. Nada que ver. Estos sirven para cazar vento. Chámanse escotas. Dime, a ver, pregunta. No barco a botavara, canto distancia hai? E cada unha persoa de pé? Porque como dixeches antes que se poden tirar ao mar... No, hai veces que no. No barco no que vamos navegar nosotros sí que vamos caber de pé. Por exemplo, na bañera, na parte de atrás, onde están os timones, sí, vamos caber de pé. Pero despois, máis adiante, pois encima do cubre, por exemplo, non vamos caber de pé. Así que temos que ter moito cuidado. Pa auga. Por eso quero que teñades moi atentos no barco. Vale? Pois o vento ten diferentes rumbos. Gracias ao vento sempre vai vir dun sitio, non? Temos a ventana do vento, que se lle chama, vale? O vento ven dali, se nosotros temos a proa dirixida ao vento, imaginadvos que o vento ven daqui. Se, por exemplo, queremos os tigres estar así, se están entre a praia, tenemos que ir facendo ceñidas. Unha ceñida. Vale, e queremos ir ao oeste. Aí, encima das vosas mesas, tedes un pequeno examen, así que, cando que irades, dadeslle a volta e empezades a cubrir o examen, vale? Tedes 5 minutiños, que é rápido, 5 minutos? Hai 5 minutos? Bueno, ahora xa teño os exámenes, vou nos correxir, en 5 minutiños, máis ou menos, direi vos a nota de cada un, vale? Veña logo. Chao. 1, 2, a verdade é que xa sabía que iba a suspender, porque a clase, pois a verdade que non estaba moi receptiva, non salín contenta cando finalicei o examen, pareceme moi complicado todo isto. Un 8.
Pois bo resultado, porque non me esperaba. O examen, a verdad que me puxe un pouco nervioso, contaba con un 7, un 6, pero un 8, a verdad que estou contento. Un 6? Bueno, a ver, para nunca dar términos de mar, nin para nunca moverme nestes mundos, eu penso que non está mal, non? Un 7, un notable baixo, pero bueno, máis ou menos así contaba con... Teño o fallo de babor estribor que sempre confundo dereita e esquerda e babor, estribor. Estribor e babor, no, estribor e babor. Un 9, Ai, que contento estou. A ver, era sinxelo porque era o que estaba explicando él nese momento, non? Pero bueno, tanta nota non me esperaba. O barco que nos teníamos que ensinar tenía moitas máis partes que máis adiante cando nos expliquen ali no barco mesmo, pois van a ser como máis, creo que máis prácticas, máis sinxelo, non sei, pero bueno, se por lo menos superei isto cun 9, malo será, non? A ver, fácil non é moi difícil tampouco, pasa que como son moitos nomes e como son moitas palabras novas que coñeces para un mismo, pois entonces é algo lioso, pero bueno, foi fácil non é tampouco. O mérito supoño que foi do profesor que explicou ben e bueno, polo que se ve, pois catei a cousa bastante rápido. Bueno, pois trouxen este animaliño, bueno, máis ben os restos dun animaliño que é un Nautilus. Estuvo comigo sempre desde pequeno e os dous somos animais mariños, os dous nos gusta o mar, porque é un animal pois, cunha gran capacidade de adaptación ao medio, non? Está claro que chegou dos mares primitivos aos nosos días e eu espero tamén ter esa capacidade de adaptación pois, para chegar ao remate do programa pois, san e salvo, non? Pero, dende logo, non creo que isto se me dé ben. Para nada. Non ten nada que ver conmigo. Non parece ser que os participantes empezan a conocer un pouco o mundo da vela, empezan a ter un pouco as nocións básicas. Hai nos que destacan, que a parte teórica teñena bastante aprendida, como pode ser Camilo, e despois temos, bueno, tamén algunha por aí que non se entera moi ben do asunto, pero bueno, unha vez no barco saberemos se de verdade aprenderon as cousas ou simplemente as tiñan chapadas. Parece que os concursantes tomaron o pé da letra iso de que non pedíamos experiencia mariñeira para participar no programa. A ver que sae dai. Para que non se agobie nada máis comezar e para que refresquen as ideas, imos mollalos un chisco. Bueno, despois das clases teóricas feitas anteriormente, a primeira proba para poder empezar a navegar e a poder ir nun barco é saber nadar. Sin saber nadar non vamos a ningún lado. Entonces vamos a empezar coa primeira proba, que vai ser nadar aproximadamente uns 200 metros. Vamos ir desde aquí, desde a rampa, hasta aquela playiña dali. Vais nadar un pouco a favor da corriente, tedes suerte, porque a marea está baixando. Levades traxe, así que non vades pasar frío. En caso de que vos caigades do barco, imaginadevos, non vades levar traxe. Entón, tamén hai que saber manter a calor corporal e todo eso. Ahora a primeira proba, como ben vos dixen, nadar, así que pa agua.
terra firme. Cando me tirei ali pensei que iba a ser un paseo que iba a chegar bastante fácil, pero a medida que viña nadando, chegaba, me estaba deseándome, non chegaba a hora de chegar aquí a orilla, pero bueno, ben. Sí, home, claro, eu competitiva sobre todo, a min gustame ganar sempre. Eu sempre quero ganar. Intentar vou intentar, desde logo. Pois que noto que estou oxidada. Bueno, por non decir que na miña vida non practico moito deporte, isto é duro. Pensaba que iba a levar peor porque había bastante tempo que non me pegaba un largo así e, pois, hombre, tampouco quixe sacarlle moita distancia primeiro, deixei un poquinho, estuve medindo un pouco as súas capacidades. Moi dubitativa porque entrou un agobio un pouco e claro, tuve que pedir para que me fixeran buscar. Eu non sei, pero eu creo que vou acabar na cociña porque no barco, desde logo, e por aquí a primeira proba acabar así, isto non ten futuro ningún, polo menos para min. Estou deixando chegar, comer e olvidarme un pouco do meu fracaso. As rapazas espero que valan para algo máis, porque para nadar non valen, están moi desentrenadas, e igual para a festa dano todo, pero a verdade é que para a natación o hábito notase que o perderon fai tempo. Estou flipando que chegara, Estou agobiado porque parece moi fácil, pero para min foi moi duro, vamos. Fixen o que puiden, non? A laca non, agora mesmo non dá mi igual. O que quero é recuperar o pulso e que me deixen de temblar as pernas. Bueno, eu trouxen da miña casa este frasquiño que é a miña auga termal, que vou tomar todos os días pola mañán, é algo imprescindible para min, non? Pero isto é unha cousa que me relaxa moito, non? Eu collo fago así. E me quedo un ratiño así, pecho os ollos. Quedo-me relaxado. É unha maravilla. Así de claro. É o que me preocupou. Hubo un momento aí no medio que estaba eu... Madre de Deus, acaba de rozarme algo no pé. Que carallo será? Casi afogo nese momento. Porque non hai máis rapaces, que senón eu chegaría ao último igual. Menos mal que hai mulleres que non chegaron. Que senón eu seguía aí. Bueno, a seguinte proba consiste en saber facer os nudos. Os nudos son a base importante na vela, porque sin eles non se aguantarían nin as velas, nin nada. Así que vou vos enseñar os 3 nudos básicos e máis sinxelos, vale? O primeiro nudo chamase as de guía. Sí, é un tipo de nudo o cal se me dá moi mal facer, sí. Para facer este nudo, bueno, necesitamos un cacho de... Sabedes o nombre desto? Cabo. De cabo, moi ben. Non a corda, as cordas son as de terra. Pois o seguinte nudo chamase as de guía, vámonos facer. Consiste facer unha doblez aquí, facemos como unha especie de lago. Este nudo ten un conto, para que se faiga ben. Que o conto é da seguinte maneira. Facemos o lago, a serpiente sale do lago, dá a volta ao árbol e volves a meter no lago. Entón tiramos e este é un as de guía. Algún fixo o nudo? Ni de coña? Eu creo que sí. Sí. Esa, a culebra non sei onde está. Pasa que eu teño corda moi larga. Sí. Está bien hecho. Ganeiche. Podemos repetilo? Non. Ben, este está moi ben. Sí. Eu teño problemas co árbol, E vosotros dous, collo o chicote, a punta do cabo. Pola encima. Aí. E agora daslle unha volta, entón xa tes o lago feito, este lado. Vale, sí. Sabes, enganchas deste lado, xa tes. Verdade, bueno. Going where the weather suits my clothes.
sirve para amarrar pois, moitas cousas, desde facer o rizo, que é unha moi importante cousa. O vento pode subir de repente e ter que baixar un pouco de vela para que non colla tanto, porque senón o barco volca e... E vamos ter que facer todo eso nós tamén? Ou vas ter ti facer todo o traballo? Non, vades traballar vosotros. Tedes que saber ben facer os nudos, senón... É a fanega que che picou? A min picoume... No, a min... Picouche a fanega? Que sí. En donde? Houve un momento no que algo me levou pa o fondo, e traguei auga e todo, e mira. Non, que me rasca, que sí. Bo, por eso perdín. E o auga termal que os atrae. Pode ser. Sí, o auga termal. Ala, carajo, pero ti cando subas ao barco vas desmontalo. Que me cargo el mobiliario. Ai. Ala, xa non o das posto. A ver, pero... Mas quedaría agarrado toda a tarde o que? Bueno, a prova da mañán, ben, E o dos nudos que tal? Se son todas así non hai fallo. O dos nudos que tal? Os nudos é máis complicación, verde, neno? Pero é o tema de cambio de man, Isto dos zurdos... Saime aí este que ten forma de oito. De corazón. Saime aí, Te dixeronche algunha vez que pareces a Francisco Rivera? No. Sí que ten un aire, verdad? Eres igualito. Un aire. Igualito que él. No, temos a mesma nariz, pero Francisco non, Rivera. No, temos a mesma nariz, nada máis. Non, Paquirrín non. Eu pensei que escarallaba da risa cando vin a outra e lle dixen, mira as pedras. As pedras nadando, e miras para atrás. Ai, sí, cando vin que non avanzara nada. Xa afogábamos. E lle digo, mira as pedras. Nada, mirou, pero xa estamos al lado. Analizándose así un pouquiño polo miúdo, pois está claro que a afinidade sobre todo pois, coas mulleres, non? Porque son máis traballadoras no barco, están máis dispostas pois, a aprender, xo que o barco vai estar un pouco resbaladizo, realmente hai participantes que perden un pouco de aceite, pero a verdade é que é divertido e penso que, bueno, pasámoslo moi ben. Pois as probas, bueno, por ahora, a ver, a dos nós é para pensar un pouco, non? Na do mar, noto que non teño nada de fondo, tío, non teño nada de fondo. Vexo o programa moi difícil. As probas son moi duras. Xa nadar tanto, tive un agobio, pero durante unha hora, E despois que a seguinte proba, cos nós e tal, bueno, pois xa me relaxei un pouco, pero estive moi agobiado, Considérome deportista, pero o mar tenme moito respeto. Tuve medo na auga. A verdad que entre que levaba o traxe de neopreno, tuve que nadar, chegar á beira, costoume. Xa non pensei en competir, pensei en chegar. En canto ás probas físicas, véxome bastante ben tamén. Eu son optimista, eu sinceramente sí que me vexo na final. Non podría ser viable navegar con algúns participantes. Faría falta solo un camarote para el solo, pues podríamos falar de Sara tranquilamente, que está claro que é unha muller femenina, pero porque ten moito complemento encima. E a verdade que lle fai falta como 3 armarios para ela sola. Eu, costa co subo a calquer parte. Estou moi acostumbrada desde pequena. Eu podía traer outra roupa ao barco, pero eu realmente son así. Son unha rapariga moi presumida, que me maquillo, botome a raya, podo estar no barco ca miña rayiña, con miña Pamela, con todo. Pero eu non vou a cambiar por subir aquí. Os meus compañeros os vexo por agora, ben, algún máis entregado ca outro, e creo que vou facer boas migas con Sara porque coincidimos en moitos temas. A estética, a moda, é dicir, compartimos gustos, entón eso sempre con unha persoa vai te achegar máis, non? Sobre todo ao principio, que non coñeces os de redor, a ela gustalle arreglarse e a min tamén. Teño moitos xobis, pero un concreto o que máis me gusta é o xobi do estilismo. E claro, vai unido a miña profesión, como non, encantan os sombreiros. Os sombreiros e todos os artículos para o cabelo. Este, que é un sombreiro para todos os días, un sombreiro que se pode poñer no cóctel, é unha pamela moi grande, moi vistosa, e claro, tamén tapa, e así, non envexezco, e ten que haber unha Eva Longoria no barco, polo tanto, claro, que máis que lucir esta hermosa Pamela,
Eva Longoria é unha das símbolos máis importantes que hai ahora mesmo. Ten que haber unha no barco, polo menos. Vamos a intentar ser parecida a ela. Podemos discutir, pero van a ser discusións superfluas, porque é moi presumido e en eso damos ben os dous. O mellor non me gusta como viste ela, nin a ela como visto eu, pero creo que eso non vai pasar. Por agora, os conxuntos que lle vin gústanme. Teño que ver, por exemplo, que chegue esta noite e a ver se non lle tiro unha coupa en riba para que se vai a cambiar. Sara está claro que é unha muller resultona, pero bueno, xa dixen os meus gustos no programa, non? Loiras pequenas e de pel dourada. Bueno, poderíamos falar de Paloma, sí, encaixa. Pero tamén dixen que me gustaban tranquilas e a paz. Con José, o que menos, seguro. Imos levarnos ben, paréceme a min, pero pertencemos a mundos totalmente diferentes. Bueno, pois Camilo é como un muñeco con moitos complementos. Dá gusto estar ao lado del porque todo é diversión, pero para min é un muñeco con moitos complementos. Sé que José estuvo moi pez en todos os nudos. Hubo algún momento no que adiantou a Bouso, estaban aí a pre, e Bouso ten unha corpulatura moito máis desarrollada, sabes? Sorprendeume. Eu non me vestiría así. Así vístese o meu pai. Que para él, que lle queda ben. Agora, se vistese de outra maneira, algún toque máis xuvenil, o mellor ligaría máis. Serra, a verdad, parece un tipo majo. Non é tampouco como o meu estilo de personas. Algo animaliño cas mulleres, polo que vin hasta ahora, que lle solta bastante burradas, pero que eu suelo me levar ben con todo o mundo, que non teño ningún tipo de problema. Sin problema. Tamén sin problema. Pois sin problema ningún. Non hai problema ningún. De todo sin problema ningún. Adrián é un rapaz que é moi guapo. O rapaz é moi guapo. A verdad é que quen diga que é feo o rapaz non ten ollos. Sara, a verdad que non me parece moi guapa. Non é o meu estilo de muller, que digamos. Xa sabéis que ante o amor estou moi negativa. Vaime moi ben así de solteira, teño a miña vida cas miñas amigas e eu para que me enamoren costa moito. Paloma que é a rubia? Sí. Paloma menos que a Sara aínda. Que llevamos facer? Hai que comelo así. Por lo menos son majas. Non sei se vais meter máis aquí ou que pasa, pero espero que sí, porque senón vaya fraude, meu amigo. Camilo, bueno, Camilo é un caso especial. Que che vou decir de Camilo? Camilo está todo de remate, só hai que velo. É bon rapaz, donde cabe, pero bueno, pasa para arreglarse 3 horas, que eso nunha persona é algo que me desquicia, que laca pa aquí, que complemento por un lado, complemento por outro. Xa che digo, na habitación non me metáis con ele, porque senón acabamos a paus. Sí que penso que Camilo, tanto Camilo como, por exemplo, Paloma, que están sobreactuando diante das cámaras, sobre todo porque despois tú os ves e non son así, sabes? Do patrón, bastante guapo, sí. Sí, un rapaz así guapiño, sí. A miña parece ideal. Non, eso, a ver, que sea atractivo, que me atrae a min, evidentemente, e eso, simpático, que me faga rir, que me faga a vida agradable e que me aguante, porque eu son así un pouco, bueno, pues... O raparigo sí é guapo, sí. Eu quero comentar que a todo isto eu non me fixo en un rapaz porque seña guapo ou feo. O importante é a beleza do corazón, aunque sone así un pouco tal, é poético todo o que poda sonar, pero é a verdade. Que diga que non tamén co físico que non importa a mente. Desde o primeiro momento mostraron un certo interés polo patrón. Xa se sabe que aqueles homes que mostran unha parte dura sempre gustan máis. Non sei se o efecto do verán ou do barco, pero notase que teñen as hormonas un pouco alteradas. Que eu creo que pensa que eu ten todo pescado vendido, sabes? Algo que pesado con Jairo a regar. Que queredes, unha boda ou que? Unha boda mariñeira? Ah, pois estaría ben,
Pois co patrón, bueno, está claro que os patróns teñen que ter man dura, senón está claro que os mariñeiros vanse descontrolar e o barco vai ir a pique. En canto ás probas físicas e de resistencia, como maior rival está claro que vexo a Adrián, porque está claro que está máis curtido en gimnasio. Eu penso que Serra. Os dos meus compañeros, polo momento, quizás sexa dos que máis forte o vexo. Eu penso que veñen a pasalo ben. Saber navegar e todo ese tema que virá posteriormente día tras día. Que pasalo ben podemos pasar de calquer maneira, pero sempre con unha orden e tal. Non estamos falando de que estamos en terra, que vamos facer calquer cousa, sino que estamos no mar e que se pasa algo, quero que respondan. Sabes? Porque xa non seña que lle pase algo a eles, sino que me pase algo a mí. Quero saber que si sabe que sepa nadar, sabes? Que se me pasa algo a min e se ten que tirar alguén por min, pois, oye, vamos todos pa cuberta e vámonos todos mollar e se hai que tirar da vela e subila, hai que tirar da vela e subir. Pero unha vez no barco, penso que lles vai entrar máis o gusanillo e que incluso que me pidan pois, levar o barco. Chegaremos hasta ese punto, espero chegar hasta ese punto. Contan os mariñeiros que as noites logo dun duro día de traballo son boas para ir de festa. Bueno, isto tamén o conta a Pocholo, así que é hora de quitar o traxe de baño e poñerse guapos e guapas. Enrique Iglesias. Se viña como a follecer. Xa ves como está a miña habitación, está bastante ben, non? Teño aquí un pequeno camiño para facer nudos, para practicar de noite. Claro, estou así de vez en cuando, sabes, cando non me ven o sono. ¡Papi chulo! Papi, ven a mí. Papi, ven a mí. Papi chulo. Veña, comeza a noite en foz. Non, pa mí non é, pa elas. Porca. A festa, é unha cimpa. A festa gustame moito. Arrasto as persoas tanto para que fagan ben as probas como para que saian de festa. Entón... Panda de blandén. Fuego. La segunda. Super especial, tío, que tío sempre. Os ventos non entenden de copas, as mareas non entenden de bailes, nin os programas de televisión entenden de durmilóns, así que malia as sorpresas e a festa do onte, hai que espertalos. Sí, xa sei que son as 6 da mañá.
Xa me coñeces a min, son como un gremlin. Imos levar os rapaces á lonxa de Burela, onde encontrarán as especies de peixes e mariscos máis típicos da zona. A ver como se integran neste ambiente pesqueiro. Vas te enredando xa, vasme pillando xa, que che marchou a gana de mexar. Se ti tes pánico escénico, un ollo clínico médico, un teste cínico técnico, que podes esperar? Da que fose científico, máxico, esotérico de México, que quixera é facerche bailar na festa para que hoxe isto é para ti, a mirada única, noite esquizofrénica. Está fervendo a rúa de San Pedro, está fervendo a rúa de San Pedro. Primeiro en vez. Lo que pasa é que ten que ser super duro, sabes? A vida, estar aí co frío, hai unha humidade aí que flipas. Eu son moi pro animal, ver aí os bichiños que están, hai algúns que están agonizando ainda, non sei, que despois son a primeira en comelos, pero... Para comelos sí, ahora pero para traballar non, Me gustou vir aquí porque é outra maneira de ver desde que sale o peixe do mar, como pelean para compralo, están toda a noite, toda a mañá, teñen turnos e despois se subasta, o sea que é duro, a verdade que sí. Nos vamos ao súper o compramos en punto. Pois para min, bueno, unha experiencia pois moi boa, non? Está claro que pois este é coñecer a realidade de Galicia, dos povos costeiros, dá gusto ver como entra o peixe fresco e realmente pois, a diversidade que hai, non? Non son cosas boas, salvo si che toca traballar no sector e tes que pegar tos madrugóns, claro. Isto é Galicia en estado puro, Total. A costa galega. Pois tú imagínate cando estemos aí no barco que teñamos que pescar, Non, está ben, é moi gratificante, esta experiencia. Agora, eu non o faría nin traballarei aquí. Cheira que nin viola. Non, incómodo, non, estiven ben, hasta que esta me puso un tiburón na cara. Que? Fixeches caso. Como que te fixen caso? Non fixeches caso, era para lle dar o biquiño. Como lle dar o biquiño? Se estaba agonizando aí o pobre. Eso sí que me dá grimiña. Aí xogando co pescado. Se eu teño que limpar un peixe, é que a min o pescadiño tamén un poquinho tasquiño. Eu non podo meter aí para sacarlle un pouquiño de grima, porque o de matar o pececiño e con anzuelo quitalo, eu non podo con eso. Limpalo tampouco me gusta moito, pero se hai que facelo, fais. Ai, morro, Vaya, non sabía eu que o peixe podía provocar as mesmas reaccións co interviu de Raquel Mosquera. Paréceme a min que o tema de pescar, limpar e cociñar vai dar moito xogo durante a travesía. Bos días. Bueno, aquí vamos facer a seguinte proba. Xa vedes, son uns barcos moi pequenos, non sei se daremos feitos todos a proba. O comezo de todo, é por onde se empeza a navegar. O nome deste barco chámase Optimis. Este é o que pasa por encima das nosas cabezas, o que temos que ter moito cuidado con el. O que se nos pega, fainos moito daño, vale? Entón temos que ter sempre controlada a botavara, vale? Este cabo de aquí chámase escota. Sirve para mover a botavara. Sirve para que cace vento ou solte vento, dependendo. Isto ten un nome, sabedes como se chama? Timón, vale. O timón sírvenos para dirixir o barco onde queiramos, non? Se temos o timón no centro, o barco vai recto. E se o metemos a babor, o barco iría a estribor, sempre ao contrario, vale? Nosotros sempre vamos ter que ir sentados no lado contrario de onde este a vela. Sin máis, vamos ir para a auga, vale? Sweet, sweet, baby, I'll never let you go. Down, down, baby, down by the roller coaster, sweet.
Solo che falta achicar un pouquiño de auga. Telo dominado, Camilo. Ben, moi emocionado. Estou moi contento porque non fun capaz de facer nada. Pero con ganas de máis. Teño unha adrenalina no corpo que... boto fume. Moi ben, a verdad, moi gratificante a experiencia de hoxe. Sempre que vía pola televisión o deportes o da vela tal, parecíame algo así aburrido entre comillas, e a verdad que me sorprendeu bastante. Agora, cando montei no barco, dime conta do complicado que é. Pero eu penso que sí, que se me daría ben, vamos. A única vez que montei en barco, pois, caín, pero bueno, non pasa nada, non? Si é todo Tigre Puma socorrista. Adrián, ben, aguantou moito máis que eu. Co grande que é, pensei que iba a volcar antes. Ojalá, eu quería polo menos aguantar un pouco máis, eu non salín da orilla. Aparte, volquei así de espaldas. Que vin que, inda que a situación o superou, el non perdeu as forzas e seguía achicando auga, incluso fora do bote. E ainda por riba, caíuseme agora que estou sen peinar, porque estou sen peinar. Prestei atención moito. Pero que non sei se cousa de maña ou tamén cousa de forza. Pois non montamos porque puxose tan chungo o tempo, éramos as últimas e... Cagados. Sobre todo elas. Bueno, eu, ainda que me mandaran, non sei se dábame bastante medo meterme realmente... Pois é unha proba bastante complicada. Eu non probei, pero... Sara non vale que xoga con ventaxe, que xa leva as mollas la incorporado, entonces... O peor que me pode decir un tipo, menudos peitos tes, e séntame moi mal. No, por eso, en caso de afogar, non lle fai falta chaleco salvavidas, pero nada, ben. E as compañeiras, a verdad que non as vexo, Unha ráfaga de vento que se levante, xa as pon nerviosas, xa empeza a temblar as perniñas, No, a verdad que non. Elas non se atrevían, decían, eu non monto, non sei que, non sei quanto... Se dá un pouco de respeto, pero bueno, hai que probar. Non son lobas de mar, Duro, tío, bastante duro, non? Estaba o mar super picado, non? É que, Serra, por que non navegaches? Non, porque non había botes suficientes. E había 3. Carallo, somos 3. Apenas foi non poder eu poñer en práctica as miñas dotes. Complicouse a situación coas ráfagas de vento e non houve maneira. Aquí. Eu non, eu quero volver aí. Non, eu quería intentalo. Aquí. Sería a produción que non quixo que eu intentara para non deixar quedar mal aos meus compañeiros. Hoxe por fin saberemos cal deles embarcará para tentar cumprir o soño de ser capitán ou capitana. Quedan as probas máis duras e algún co cansanzo donte vai no ter complicado. Ola rapaces, o que imos facer agora é a última proba, na que valoraremos todos os coñecementos adquiridos nestes días. Imos usar un barco de regatas. É un barco máis pequeno do que vamos usar na nosa volta a Galicia. Recordade, neste barco hai 3 posicións claves, o timonel, a maior e o foque. Iremos todos rotando por eles. Entendístedelo? Sí. Estou aquí disfrazado de Tigre Puma, collo avións en barco vestido de Tigre Puma, estuve en Madrid en Gran Sol vestido de Tigre Puma, entrevistáranme para sair na televisión tamén vestido de Tigre Puma, teñome que darme a conocer. Tiro má auga vestido de Tigre Puma, bailo, canto, interpreto, fago de todo, entonces non hai problema ningún.
O que non saben os nosos aspirantes é que esta foi a proba definitiva para elixir os 2 primeiros tripulantes do Boga Boga Mariñeiro. Voullelo comunicar aos afortunados, pero suavemente. Noraboa! Sodes os 2 primeiros tripulantes do Boga Boga Mariñeiro e de cara ao voso barco! Ui, que cariña se vos quedou! Non pasa nada porque ides ter outra oportunidade para formar parte da tripulación do Boga Boga Mariñeiro. Ou foi por outra cousa, porque está chovendo? Bueno, pois nada, a cuberto o barco, probade o barco! Veña, tirarvos cos vosos compañeiros! Take no more. Take no more. Take no more. I'll take no more. A thousand times I tempted fate. A thousand times I played this game. A thousand times that I have said today, today, today. I'll wrap my hands around your neck so tight with love. Encontrome moi feliz pola miña parte, pero un pouco consternada porque algúns compañeiros non van a estar comigo. A verdade é que estou moi contento de poder formar parte desta aventura de Boga Boga. A verdade é que tamén me esforcei e intentei facer as cousas para poder estar no barco. Quero intentar superarme. A mellor non teño unha preparación física como pode ter Adrián ou outro dos concursantes, pero eu o que quero é intentar superarme día a día. A ver, un bon compañero de viaxe eu penso que sería Camilo, porque estes días eu, polo que estuve vendo e polo que me estuve fijando, eu penso que podría aportar cousas positivas ao grupo. Ao principio non confiaba moito nel, pero estes días fui me dando cuenta de que sí. A verdade é que para min a min gustaríame que estuvese Camilo no barco. Quedaríame con Camilo. Non me vexo sin Camilo ahora mesmo no barco. O que non está claro que sería Paloma. Non soportaría que Paloma entrase no barco porque está fatal da cabeza. Non pode estar sempre queixándose. Odio a xente que se queixa. A parte de que eu penso que non merece entrar no barco respecto aos seus compañeiros, pode chegar a causarnos serios problemas. Non sei, non me cae ben, non a soporto, as cousas como son. Eu non quero problemas, quero solucións. Se non chego á final, pois non chego, pero non quero, ante todo quero ser compañeira, persoa, despois o demais é un título. A estrategia, eu penso que tanto Sara como Paloma como Serra están seguindo un papelón todos. E Camilo de vez en cando eu penso que tamén. Eu non finjo papel ningún, eu son o que vedes nas cámaras é como son eu normalmente. Non vexo a Sara capacitada para chegar a levar un barco, polo menos de momento. A rapaza ponlle ganas, pero aínda lle falta moitas cousas por aprender. Penso que Adrián sí que sería o posible ganador deste programa. Chegarán ben? Serán quen de facer navegar o noso veleiro? Lembrarán que en calquera momento podemos variar o rumbo do programa? Isto non fixo nada máis que empezar.
serra. Empuxácheme. Voute reventar a cabeza. ¡Boga, boga! Por iso fago cando estou canso. Quedo así. Así quédame. Pero podo estar media hora,